Pois des que te casaches con Pimpinela, andas feito un mozo. Como se te sacaran 20 anos do lombo. Parecerei un mozo porque son feliz, pero non tardaredes moito en ir detrás da miña caixa. Eu ben quixera ter folgos 2 aniños máis, pero non tardarei moito en comer terra. A morte anda comigo desde fai algúns días. Esas son figuracións e o medo de deixar esa Pimpinela. Aínda estás para levar a moitos por diante. Medo non, tristura, porque a miña vida cóntase por días. Avisoume a morte, sabedes, ela mesma. Asús! Non digas iso. Viña eu da vila e ao pasar polo monte do Candán. Ai, home! Era de noite e na lagoa do Crego espellaba a lúa. De súpeto albisquei un home grandísimo que viña cara a min, alancando por riba da lagoa, sen chiscar a auga. O pantasma púxose a camiñar á miña beira. Eu estiven para zorregarlle un pau, pero feroume o medo. E cando íamos baixando a costa pregunteille: «Que ques de mi?» O pantasma seguiu camiñando sen chistar. Volteille a dicir: «Se es un alma en pena, dime o que podo facer para salvarte». Tampouco me respondeu. E non sería algún mozo da parroquia? Non, muller, non. Cando chegamos cara á igrexa, ollei un corvo e máis unha pomba, e aquelo non me gustou. Entón o pantasma mirou para min e a lúa bateulle á cara. Era vos a morte! E faloume desta maneira. Eu son o que che vai poñer a sangue frío como unha pedra. Esa pomba é a túa vida e o corvo o teu namorado xeroiro. Prepárate, porque á vida destes ireite buscar. Asús, asús. E non traerías algún viño de máis no corpo? Estaba tan espelido como agora, pero aínda voltei a recibir outros avisos, sabendes? Non fagas caso, home, poden ser figuracións. Onte á noite, cando ía deitarme, batín cun corpo na escuridade e ao encender o misto olleime a min mesmo, a rir, como se me mirase un espello. E despois, cando quixen pechar a fiestra, aparecéuseme un man de difunto pegada nos vidros. Asús, asús.